É unha tradición nas aldeas, pobos e vilas galegas. O regateo convértese na mellor arma para poder conseguir artigos a prezo de ganga. Venga, chicas! 6 calcetinas, 5 euros, oferta! Moda e calidad! Os galegos compran máis aquí do que os portugueses. Colhen toallas. É fama. Desde que foi para o euro, prejudicou tudo. O euro arrasou. Como dice mi tío Ramón, todo mundo lleva jabón. No, como dice mi tío Germán, un jabón que me lleva. Tenen un tinte especial que non lle cae. Quedan de dous colores, natural e máis o do tinte. Medran despois coa cor natural. Que prezo teñen estes cactus? A 3 euros. Si gastaste 48, es 48. Es 48. Pero yo le pongo aquí mi nombre porque yo se lo cambio o le devuelvo el dinero. Cualquier costa un euro, bonito barato, un euro. ¿Un negro? ¿Un euro? ¿Y el blanco qué? Blanco 50 céntimos. 100, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 205 euros. Queixo de vaca curado. Queixo de vaca curado. Vivo a un kilómetro de Padrón. Hay de todo. É o Corte Inglés en pequeno. É un día libre. Que te ves a pasear, no ves de compras. Hay moito ambiente aquí, Moita festa. ¡No me grabes! Oxe, en actualizados, barato, barato. Achegámonos ata un dos mercados máis antigos de toda Galicia, con máis dun século de tradición e con preto de 60 postos. Neste mercado de Bueu danse cita todos os luns e xoves comerciantes e feirantes para vender os seus produtos máis frescos. O Carón, da Beira do Mar, Mercadiño de Bueu. Que tal están vostedes, ben? De momento, sí. Que é o que máis lles gusta deste mercado? Todo. O que pasa é que non podemos levar todo. E como están os prezos? Ainda non lle preguntei, xa para plantar na huerta. E vostede, como comerciante, nota as ventas, nota que a xente prefire vir os mercadiños? Hombre, ahora mismo non se vende moito polo mal tempo que hubo hasta ahora, pero vamos, se vende moito. Como é a época de plantar, pois, a máis unha de ensaladas. Aparte que estos son os hai así nos mercadillos. Vostedes que prefiren, mercar no mercadiño ou nas grandes superficies? No mercado. No mercado. Con mellor calidad. Sempre estamos acostumbrados aquí, xa coñecemos a xente. O prezo a veces é máis inferior aquí que nas grandes superficies. Se vai sacando para vivir, vamos. Non para facerse millonarios, moito traballo. Nin días festivos, nin non hai nada, todo é traballo, traballo, traballo. Como mínimo 10, 12 horas. Hai que madrugar moito, é unha vida moi sacrificada. Polo que vexo, ten vostede plantado un mini xardín aquí. Ten flores de todo tipo. Eu estou aquí, pois, tomando sol de paso, se alguén me pregunta algo. Pois digo, Marisol, que vale isto? Fai de cooperanta, axuda. Sí, efectivamente. Que vale esta? 6 euros. Na máis? Que barata, filla. Batísima. Venga, chicas, 6 calcetinas, 5 euros, oferta. Moda e calidad. Que ven vostede a miúdo a este mercado? Sí. A que outros mercados soe acudir? A este e a Vigo. Podes vivir únicamente tan só destes dos mercados? Mou mal, se vive. Nun día como a de hoxe, que fai sol e que parece que hai bastante afluencia de público, canto se pode sacar? Mou pouco, a lo mejor 50, 60 euros. Ai, mariposa. Que pasou, señora, que lle parecen moi pequenos? Parece de pequenos a moitos cartos. Canto custa? 2 euros. Canto pagaría vostede por el? É, teño que pagarlle 2 euros. Home, se pode ser de regalo, verdad, Chuli? Dame o rosa ese. Amarillo, blanco, amarillo que hai repetido. Falando de cores, vostede ten aquí cactus de cores. Veñen de Holanda. Teñen un tinte especial que non lle cae. Quedan de dous colores, natural e máis o do tinte. Medran despois coa cor natural. Que prezo teñen estes cactus? A 3 euros. Eu estou vendendo restos de tienda. Tengo precios asequibles. Esta zapatilla Nike, por exemplo, canto nos podería custar? 25. En tenda? 60 con
1,80. No caso das All-Star, das Converse, que están muy de moda ahora. Las vendo 30, las grandes, y marcan 72. Las bajitas las vendo 25 y marcan 44. Normalmente los tenis del niño se los compro aquí y le dura mucho, que es lo importante. Yo me arreglo muy bien en los mercados. Un producto en un mercado y un producto en un comercio, siendo de la misma calidad y todo, que es una exageración el precio. La calidad influye, que pasa mucha gente, dice 10, dice 8, e van o de 8, non van o de 10, xa non miran a calidad, miran o prezo. Neste mercado de Bueu, contan coa moza peixeira máis nova, e la chamase Alba, e ten 18 anos. 19, xa. Colleron este puesto meus pais, no Brán, empecé a traballar, gustoume, e seguín. De momento é algo temporal, se sale un traballo millor ou así, facemos, non? Seguirei aquí. Xa non era o que... E ora hai que pagar seguros, impuestos, sí. Basura, luz... Temos que pagar todo. Tratas a moita xente, tes compañeras, moitas compañeras... E que factores negativos destacarías de traballar de peixeira, Alba? O levantarse cedo, o frío que se pasa e as horas de pé. Moitas gracias. Vale. Hasta luego, gracias. De onde veñen vostedes? Nos de Caldas de Reis. E acostuman a vir sempre aquí? Sempre, hai moitos anos. Traballamos pouco, pero... Canto traballan vostedes? Os festivos tamén traballamos algúns. No, solo traballo, a vela non está asegurada. Sí. Traballo eu solo. Que o marido? Sí. Discutimos máis no traballo que na casa, eh? É, está gravando na casa. Bueno, nena, algo máis? 4 tomates. 8 € no juego de sábado. Aquí. A Carón do Porto de Ribeira, neste marco tan espectacular, celébrase cada sábado o tradicional mercadiño.